Ola, dende Alvarellos Editora en 2017 quixemos iniciar unha colección nova que acabou sendo un selo, que é en este momento o selo Verde Mar, dedicada a libro ilustrado para primeiras lecturas. O que fixemos foi viaxar a Bolonia en 3 anos seguidos e ali tomar contacto con outras editoras para a compra de dereitos, para poder traducir ao galego libros publicados originalmente noutras linguas e que non estiveran preferentemente en castelán, en español, para que o mercado en galego tuvera máis posibilidades, non? A nosa comercialización en galego. Así empezamos no 2017 en este selo, esta colección primeiro, e ora xa selo Verde Mar, coa publicación de Queres ler un libro comigo, de Lauren Schimmel e Tiago López. Tamén en ese mesmo ano publicamos un libro dunha recoñecida autora galega, Elena Villar Janeiro, Contos do Sol e da Lúa, ilustrado por Ana Costas, este que aquí teño, non? Eso foi o punto de partida da colección Verde Mar. Seguimos, como digo, viaxando durante eses anos 17, 18, 19, ata a COVID-19 que non se puido ir a Bolonia, e fomos chegando a acordos con outras editoras que, como soemos facer desde a nosa editora, acordo de editora matriz ou de editora original a nosa, para poder traducir ao galego contos como A promesa do cabezolo, de Jane Willis e Tony Ross, este que aquí teño, ingleses, ou desde o islandés Quero peixe, de Áslaug Jónsdóttir, ilustrado e escrita por esta recoñecida escritora islandesa, traducido con lingua ponte en inglés por Lauren Schimmel. A miña familia 3 máis 1 igual a 7, de Aisha Botten e Gaspar Talmase, é un conto escrito originalmente en francés, traducido por María Reimóndez, e é de Quebec. Ou desde Australia, e vedes que fomos picando sin querer, pero fomos traendo contos do universo mundo, non? Desde Australia, unha editorial indíxena, Magabala Books, un autor indíxena, Dave Leffler, autor dos textos e ilustracións, este magnífico Había unha vez un neno. Ou máis recentemente, de novo de Lauren Schimmel e Tiago López, ilustrador brasileiro, Como se di, dos últimos libros. A carón destos foron basicamente, son a colección Verde Mar, o selo Verde Mar ten en este momento 13 títulos publicados, cada ano son 2 ou 3 novos, e últimamente, nos últimos 2 anos, fomos xa abrindo un oco para autoras e autores galegos. A Reina das Tortas, de Alex Mene e Blanca Crespán, foi un deles, vigueses, un magnífico conto para aprender dos erros, non? O meu avó e o queixo, de María Reimóndez, ilustrado por Vanessa Álvarez, tamén foi outro dos últimos publicados. Un conto escrito por mí mesmo, A nena que abrazaba as árbores, e ilustrado por Xulia Nieto. Ou os 2 últimos, como digo tamén, de autoras e autores galegos, Na busca de Antón, de Ana López Quintela, un libro sobre as novas masculinidades e cuestionando os estereotipos de xénero, moi necesario, hoxe, e un originalísimo álbum ilustrado, feito todo el de palíndromos, Soños, de Pere Tobaruela e Víctor Boullón. Esta é un pouco a segunda parte dese primeira xeira de Verde Mar, que era, e seguirá sendo, a traducción de contos de outras linguas que non foran publicados en galego e en principio que non foran publicados en castelán. Faltoume aquí tamén A miña profe, un monstro, de Peter Brown, que é un dos maiores éxitos tamén destes anos nesta colección, Peter Brown norteamericano. Ben, eso é un pouco a idea de Verde Mar. Son traducións de contos de fora e tamén oportunidade para autoras e autores e ilustradores do noso país, todos centrados, ou todos que creemos que teñen unha mensaxe necesaria, un pouco de mensaxe relacionada coa diversidade, coa empatía. Tamén teñen que ter, como todo bon conto, álbum ilustrado, humor, sorpresa final, e ser entretidos, basicamente, non? Eso é un pouco, visualmente atractivos. Esa é a idea de calquera editor e calquera autor e ilustrador a hora de facer un conto para as novas xeracións, non? E este é o resumen da nosa colección, selo xa, como digo, Verde Mar. Gracias.